o sistema de setellado chegou pois a través dos romanos a finales do século II antes de Cristo, que foron os que trouxeron un sistema que era chamábase tégolas, que facían de canal e unha tella curva que lle chamaba mimo, que facía de coberta. Isto foi o que sustituiu a palla da época castrexa. Entonces, dende que chegan os romanos aquí, donde se montaba un poblado, un sitio máis cerca, que houbera agua, barro e leña, ali había que montar unha telleira. Entonces, primeiro, a chabola. A continuación, agarrabas e adecentabas unha eira, faíase un forno. O forno facíase en crudo. Primeiro, unha vez tiña a eira, sacabas barro, se amasaba, ese barro amasábase con cabalo pisando e unha persona dentro que lle chamábamos o pieiro. Entonces, con ese barro íbamos a facer ladrillo. E o ladrillo en crudo montábamos o que se chama a cámara de combustión ou a caldeira, que son os arcos e a parte onde vamos a empezar a enfornar a tella para arriba para despois cocerla. Facíamos en crudo, pero enchíamos unha altura de un metro ou un 50 e cocíamos eso. E con material que tiñamos dentro, subíamos as paredes para arriba e rematábamos o forno. E a continuación era pornos a traballar. A forma da tella, como que tiñamos, isto chamase unha gradilla, isto era o banco, isto era o formal. Entón, o que facíamos, depois que o barro estaba amasado, agarrar o oficial era o que facía aquí as tellas. Para que isto funcionase ben, necesitábamos 5 personas. Unha persona era que amasaba o barro na pía con un cabalo. Había o que se chamaba pieiro. Había o carretilleiro que era o que cargaba na pía o barro e o levaba para a eira e facía esta mudada. Despois había unha terceira persona que era o oficial que facía a tella aquí no banco. E a cuarta persona era un neno, sempre moi hábil, que era o que cogía a tella e a colocaba na eira e lle daba a corbatura. E logo había unha quinta persona que era un rapaz de primeiro ano que era o que nos facía de comer. Esas 5 personas podían faer algún día hasta 3.000 tellas no día. Ahora estamos estirando o barro na gradilla. Ahora isto chamase o raseiro. Voulle pasar o raseiro. Ahora viña o tendedor. Collía a tella, era o que a levaba, que sempre eran rapaces moi ágiles, collía ella, elevaba ella e colocaba ella na eira e lle daba a corbatura. Eso se secaría, aproximadamente unha media de día e medio. No mes de agosto, as primeiras da mañan, podían, como só anda moi baixo, podíamos recoñelas a última hora da noite da tarde. Como todos os oficios que iban a traballar, así, como por exemplo os cesteiros, os paragüeros, crearon unha jerga, e os canteiros, e os telleiros tamén crearon outra. Isto posiblemente era de protección ou autodefensa. Quero dicirse que se había unha persona extraña era cando o utilizábamos, para que non nos entendera. Entón, que te vou a dicir, mira, as da Ordes, e os da Ordes pariñaste de Santisco que o jalrueu cabaqueiro. Jalrueivos que o pariñara Vilemes, alixíamos da Ciba, a Xicarta o pusecaba a Casa Goucha por os villorros do Caicuíño. Lasqueábamos Cinquemes, Mesemes, en San Miguel das Callas, alixíamos da Cabaqueira para Jalleira, Cacei, Foulerches, que ya zoutábamos as Calloas, Tamorcideira, dos Chiregotos, de Pariñades, a Juzar, Taxicar, Toucos e Cabacas, a Jouchas, pero o Cabaqueiro da Jalleira. Compañeiras e compañeiros, estuveste desascoitar o corpo ao Outelleiro. Faleivos que, cando chegaba o mes de abril, marchábamos das nosas casas a fer tellas e ladillos a man por eses pueblos de Dios. Traballábamos 5 meses. En o mes de setiembre, viñamos da telleira ao pueblo ca temporada ou diñeiro que lle dábamos ás mulleres para dalle de comer aos nenos pequenos. Estades a mirar para hacer tellas e ladrillos por o telleiro do Rosal.